San Sadurniño es el punto de partida de nuestra ruta de hoy. Comenzamos el día en el Café Bar Santos, donde Juan José se encarga de que sus clientes empiecen la jornada con energía y acicalados. Bos días, vou a presentar un negocio aquí en San Sadurniño. É un negocio un pouco peculiar. É un café-bar e barbería. Todo, digamos, todo un mundo de servicios. Vou invitar, vides a tomar. Moi ben, como vedes estamos aquí no Bar Santos. Parte do negocio familiar que consta de bar e barbería. En principio foi meu pai que empezou co negocio de barbería aló polo ano 59, cando veu da mili, entonces, como xa se sabía traballar un pouquiño en barbería, en peluquería, empezou. Hoxe en día é un negocio familiar, meus pais están jubilados, pero ainda seguimos coa tradición, e espero que sexa por moitos anos. Vou a presentar a meu pai, José María Santos, un señor jubilado. Este é o padre da criatura esta toda. Don José, un saludo. Hola, hijo. Empecé ali abaixo, hai 52 anos. Empecé sin nada. Apoyoume un comandante da Guardia Civil, díxome que buscara un local ali, e busqueino, e mesa de sala de armas do comandante da Guardia Civil e as sillas ocupeinas no local que me mandou o comandante da Guardia Civil. E un amigo comprou un sillón sin eu saber, e máis el. E despois caseime coa muller que era daqui, e despois compramos este terreno, e foi cando empezamos a edificar todo isto. Aquí era a cociña, que ela sabía cociñar, era a cociña máis grande hasta o medio da peluquería. Entonces despois aumentamos isto e foi cando puxemos para aquí. Pero eu non me quixen quedar sin a lareira, Eu quixen a lareira. E está a lareira co lume. Entón ampliamos a peluquería e aquí está o bar todo. Tan bon carbón aquí, o carbón é natural, que é de madeira. Tan bon sitio. O capitán está aí, o capitán está aí. O capitán, eu sou o capitán. Ai, que cabrón. Aquí puñíamos, xuntábanse compañeiros, ves? Ali ainda hai algúns por aquí. Puñíamos mesas aquí, e aquí facíamos churrasco, e veña o touciño picado na brasa, aí na parrilla, e tira, e xuntámonos aquí, e comíamos, e ríamos, tomábamos café, e viños, e de todo. Pero sempre honradamente, sempre con formalidade. Falar sí, pero con formalidade. Aquí nunca houve follos, jamás nunca. Esta casa sempre foi así recta. E logo, o que se rascaba, digo eu, debaixo da pata, para fora. Así mesmo. E todo foi ben. Manolo ríse. Como non se vai rir, se conoce a vida miña e todo como foi. E logo, que boa. Había outro sitio, pero vin aquí. No, pero... Para cortar o pelo, sí, arriba. Sí. Pero Si per ti viñaxe sempre xunta a min aquí. Si, hombre, si. Había que tomar un viño, tomábamos un café e contábamos un conto. Así é. E logo, se foi unha maravilla. Este sitio, digamos, é un sitio no que te podes tomar un café pola mañán, un pinchiño ás 12, e incluso cenar, un plato rápido, o que vos faga falta, ademais de cortar o pelo. Para os chavales tamén de vez en cando uns trociños de pizza, hai que facer cousas, personalizadas para cada edad, para todos os gustos. Hai que estar sempre variando, unha cociña moi variada, non? Estamos facendo uns experimentos con patacas bravas e con diferentes salsas, o sea que non hai necesidade de pasar fame. O que queira vir a tomar un pinchiño pode vir, que está invitado.
pasen para aquí. Aquí era a barbería, desde aquí para aí. Esta é a peluquería das mulleres. Agora, E isto era onde estaba o primeiro bar. Os cafés tómanse ali. Este se quer traer un café para aquí, para ele ou eso, pois pode o traino, non? Pero toman ao mellor un café ele máis un amigo dele aquí, pero do resto nada. Do resto todo ali no bar. Si, é unha maravilla todo, Si. Bueno, hai días para todo. Hombre, claro. Aquí hai moitas ás veces piden un chupito tamén. Aquí hai Pero moito. se puede tomar chupito mientras se corta el pelo, a ver si... Sí, Bueno, é peligroso. iso é para acelerar. Eu houve un rapaz que me aguantaba no bocadillo e puñíame para que lle dera un mordisco ao bocadillo e eu coa tixeira cortando no pelo, Foi unha verdade, Ele aguantaba no bocadillo, a ver, traballei, ala, e eu traballo o bocadillo e máis veña a tixeira. Todo foi así, pero salimos todos para diante. Sí, para empezar a cortar o pelo desde pequeno, iba ao colexio e máis estaba xa cortando no pelo, o sea que... Sí, sempre lle gustou cortar o pelo, sempre ao meu lado. Si, non houve problema con ele, non é porque sea agora. Claro, é un... Sí. Sempre foi un chaval moi aplicado, Sí. moi traballador. Foi de voluntad e Sí, estudioso e non houve problema. E logo, que era o que quería eu? Que aprendera a traballar e máis que estudiara. Mandeino pa Coruña. Pa Coruña cando se casou, que tiña a muller cando se casou, estaba estudiando, e mandeino pa Academia de Peluquería de Mulleres. E ali preparouse de mulleres tamén. E exigeu e aquí está. ¿Y para el bar quién lo preparó? Ese... Xa Iso se é preparou a vida, sí. Cando empezou o bar non había aínda hostelería, aínda non había os estudios de hostelería. Son moi recientes. Ese... O aprendizaxe da vida, bueno... Sí, a pouco. Hoxe en día sí que en hostelería hai bon nivel de... Ves, non viña mal ir a facer uns estudios de hostelería. Ainda non somos maiores por eso. Aquí fomos 3, 4 traballando. Aquí, de peluqueros, E daquela, aquí había xente, traballábamos moitas horas. Moitas. Eu había veces que ás 4 da mañá ainda estaba sin dormir, traballando. E así botei todo o tempo. Eu non sei como estou aquí. E retellei esta casa. Fixen todo, Puxen ladrillos por aquí arriba. De todo eu. E mas este tamén me axudou, Que iba para xuntamén e axudaba a traballar, era noviño. Pero todos traballamos. Este foi un cliente moi antigo xa aquí. Sabe todo. Sí. Así que, agora, eu anque pare, verdad? Que carajo. Eu fiz tixeiras, puñolle os eixos ás tixeiras, a cousas, eso sí. Eso faja, e fillos, navallas, fai falta. Sí, Pero foi unha maravilla, hombre. Foi unha maravilla, listo. ¿Y usted viene solo a cortar el pelo o aprovecha también para tomar algo ahí con los Eu amigos? xa levo anos que non podo beber. Pero en su tiempo vivía como calquera, sí. Pero agora, desde que me montei ao pé de 80, deixei de beber. Deixou de beber? Sí, hombre, sí. Bueno, hai que cuidarse, hombre. Pero... Hai que cuidarse. Cando un vai chegando cerca dos 80 hai que parar de beber. Pero se pueden beber cosas sin alcohol. Sí, pero non ten gracia, que non alegra tanto. Sí, a caña alegraba moito. E os chupitos e cosas disso, Non sei como tuveches tempo a conquistar a muller, porque, claro, Ai, meu fillo,
tiña paciencia. Eu dixen a meu sogro que se quedara con ela, porque berraba comigo unha vez, empezou a berrar comigo, e dixen a usted, se non está conforme, pois quédese con ela. Pero eu non abandonaba o choi. Ai, o negocio non abandonaba, que era o que me daba a min. E daquela non había pa desto por aí. Eu tiraba e ganaba cartiño. E logo eu, por unha muller, iba a tirar o traballo. Deso nada, a que queira comigo, se non fuera. Está aí, e traballou moi ben. Sí, o que pasa que é caladiña, é moi caladiña, eu falei sempre. Eu nací en Lamas, pois non puiden ir dormir, non iba a dormir a Lamas, para atender a clientela. E dormía no cemento, en pleno inverno, que non podía ir dormir á miña casa a Lamas, estaba solteiro, ás 5 da mañá xa se abría a xente. No, yo cortaba el pelo cuando mi padre, cuando yo era pequeño, lo cortaba en la otra barbería. Pero lo dejaban mal y cambié para aquí a los 20 años. Y desde entonces aquí. Y desde entonces aquí. Que además se puede aprovechar y tomarse algo. Hombre, una talladita así de cuando en vez. E rascábamos aquí todos, e cantábamos e cosas desas. Y está la juventud, que la juventud también viene. Sí, que ven, sí. Ven xente nova, ven aquí, boa. Pero el sitio es curioso de verdad. Bueno, non sei, pero aquí supoño que non moito. Non sei. Non, curioso por qué. Bueno, tiene la barbería, el bar. Sí, bueno, pode ser. Non sei. Esos bares para atrás hai galiñas, Ai, tamén. eso sí que é raro. No, yo mucho no. Estoy por la mañana, por la tarde y a la noche. Casi siempre, o sea, todo un plan chulo. Cuba libre, vino. Sí, algo así de todo, sí, pero máis ben desa maneira, así coa libre. Sí. Vengo a cobrar el recibo de la luz y no me lo pagan. Y aprovecha y se toma algo. Claro, hombre. Pero se está a gusto aquí. Muy bien, aquí está muy bien. A verdade é que sí, no bar un fin de semana, pois mira, podeche coincidir pois unhos, como tantas veces, unhos señores con partida de dominó, coa música de fondo, ou hip hop, ou outro tipo de música, e a juventud pois ao lado, tomándose o cubata, e os señores pois xogando o dominó. Eso conviven perfectamente, de verdade, é sorprendente. Sabichedes como é este negocio, como é a peluquería, como cortan o pelo, como que tal están os cafés, en fin, os pinchos tamén, Entonces xa sabedes, cando queirades podedes vir a tomar algo. Podedes volver.